Comisadas preto de 15 toneladas de sardiña en Ribeira. O peixe que carecía da trazabilidade requerida atopábase no interior dun camión procedente de Cambados. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Ferido de gravidade o condutor dun patinete eléctrico tras caer na rúa en Vilagarcía. O home levou un golpe na cabeza que o deixou inconsciente. O plantón dos alcaldes do Partido Socialista impide a celebración da comisión executiva previa ao pleno da Mancomunidade do Salnés. Non volverán ata que non se lle devolva a proporcionalidade a este órgano. Pontevedra reforza o dispositivo de seguridade das festas da peregrina deste ano. Ademais, incorpora novas medidas para facer as festas máis inclusivas e accesibles. Éxito na apertura da feira Vía Marestocks de Ribeira. Na iniciativa que organiza a Asociación de Empresarios da localidade en colaboración co Concello participan este ano 23 establecementos. Éxito de público na inauguración da Festa da Ostra de Noalla. Durante a fin de semana a organización agarda vender máis de 22.000 unidades deste bivalvo. Estamos nas novas do día, comezamos. O Servizo Marítimo Provincial da Garda Civil comisou preto de 15 toneladas de sardiña no porto de Ribeira. Foi no transcurso dun control rutineiro realizado polos axentes a un camión procedente de Cambados. Un control rutineiro realizado polo Servizo Marítimo Provincial da Garda Civil no Peirao de Ribeira permitiu comisar preto das 15 toneladas de sardiña que carecía da correspondente trazabilidade requirida. Durante un control rutinario, la Guardia Civil inspeccionó un camión que transportaba pescado desde el puerto de Cambados y detectaron discrepancias significativas entre la documentación presentada y la mercancía real. Tras verificar la carga en la lonja de Ribeira, se comprobó que una parte carecía de la trazabilidad exigida por la normativa. Por estos hechos se levantaron actas de denuncia contra el transportista, la empresa responsable y los pesqueros implicados por presuntas infracciones a la Lei de Pesca de Galicia. Tras o seu comiso, o peixe foi entregado ao Banco de Alimentos Rías Altas da Coruña para asegurar así un destino benéfico ao mesmo. Ferido de gravidade o condutor dun patinete eléctrico tras caer na avenida Rodrigo de Mendoza en Vilagarcía pasada a medianoite. O home levou un golpe na cabeza que o deixou inconsciente. Ata a zona desprazáronse efectivos de emerxencias e da policía local que comprobaron que presentaba un forte traumatismo craneoencefálico. Foi precisa a intervención do 061 que trasladou o ferido en ambulancia ata o Hospital do Salnés. A Xunta sitúa en preto de 2 hectáreas a superficie afectada polo incendio que se rexistraba pasadas as 6 da tarde de onte entre os concellos da Pobra, do Caramiñal e Ribeira. Trátase dun dos primeiros incendios forestais no que vai de verán na comarca. Ata a zona, comprendida entre os lugares de Chacín en Palmeira e Rosende na Pobra, a Consellería de Medio Rural mobilizou un amplo dispositivo de extinción, entre os que se atopaban tamén varios hidroavións. O lume deuse por estabilizado ao redor das 8 da tarde e media hora máis tarde por controlado. Durante a noite os efectivos das brigadas estiveron controlando a zona para que as lapas non volveran reavivarse. Traballos que continuaron tamén na zona ao longo desta mañá. Ecoloxistas en Acción pídelle ao Goberno Central e á Xunta que se presenten como acusacións nas dilixencias abertas polo xulgado de Noia polo vertido de microplásticos procedentes do Toconao que afectaron a todo o litoral galego a primeiros de ano. Faino agora precisamente tras escoitar as declaracións do fiscal xefe de Medio Ambiente, Antonio Bercher, anunciando o arquivo do expediente aberto na súa oficina por este caso. Dende a Asociación Ecoloxista entenden que a presentación das administracións central e autonómica reforzaría aínda máis a acusación popular presentada contra os causantes do dano ambiental e patrimonial.
A Xunta de Galicia non recomenda o baño na praia do Preguntoiro en Vilagarcía de Arousa. Así o anunciou hoxe o Concello, que critica unha vez máis o sistema de análises do Goberno autonómico. Dende Rabella explican que as análises foron realizadas o día 6 e que a Xunta xa era coñecedora onte dos resultados. Explican dende o Goberno local que cos datos sobre a mesa entenden a recomendación e que tratarán de buscar a orixe da vertedura para tomar medidas que eviten estes episodios, pero critican a xestión da información que aseguran impedirá facer e coñecer as contraanálises ata a vindeira semana. Reclaman que a comunicación sexa inmediata tan pronto se coñezan os resultados. Noutro concello do Salnés, en Sanxenxo, foi pechado o baño á praia de Lavapanos. Explican dende o Goberno local que a obstrución dunha tubaxe na Rúa Madrid provocou unha vertedura no areal. A avaría xa foi resolta, pero por precaución decidiuse pechar a praia e analizar a auga. A tranquilidade parece estar lonxe da mancomunidade do Salnés. Onte celebrouse un novo pleno, pero non a comisión executiva previa. Non foi posible o non haber o quórum suficiente tralo plantón dos alcaldes do Partido Socialista. Explican os rexedores que non volverán ata que se lle devolva din a normalidade e a proporcionalidade a este órgano. Recordemos que no mes de xullo foi nomeada vicepresidenta da mancomunidade a voceira do PP de Cambados, Abela Fole. Esta manobra deulle unha cadeira na comisión e, polo tanto, a maioría nas votacións aos populares. Pero os socialistas este nomeamento non se axusta aos estatutos do ente comarcal. Pola súa banda, o Goberno asegura que os informes técnicos non atoparon problema. O PP de Boiro teme que trala suba de varias taxas e impostos municipais levadas polo Goberno municipal ao pleno de onte veñan outras, como poden ser as do lixo ou a auga. O voceiro popular segue insistindo no abusivo desta medida e pídelle ao Executivo que dea marcha atrás. A resaca do pleno extraordinario de onte en Boiro no que se aprobou a modificación de varias tasas e impostos municipais, en concreto a ordenanza reguladora da taxa pola inmovilización, retirada de depósito de vehículos na vía pública e o do imposto de bens inmobles continúa. O Partido Popular saiu esta mañá de novo aos medios para denunciar esta medida. Insisten en que a suba promovida polo goberno local é totalmente inxusta e pídenlle unha marcha atrás. El IBI es un impuesto injusto que grava igual a las rentas altas como a las rentas bajas, pero quien más las sufra son las rentas bajas. Dice, ese es el socialismo que impone aquí el señor Martiño. Dice, quiere tener la imagen de Pedro Sánchez, pero el estilo es de Nicolás Maduro. Dice, imponer por encima de todo un socialismo VIP. Dende o PP temen que despois desta suba veñan outras, como poden ser as do lixo ou a auga. Esto va increciendo. La siguiente tasa que nos van a subir va a ser o lixo, y si no al tiempo. Esto se verá, dirán que hacemos alarmismo, dirán que mentimos. Esto se sabrá cuando pasen los recibos. Para o Partido Popular, o culpable da mala situación pola que atravesan as arcas municipais ten o propio goberno local, incapaz, segundo eles, de xestionar ben, máis preocupado en manter os seus grandes salarios. Este equipo de gobierno tiene 5 dedicaciones exclusivas. 5 dedicaciones exclusivas que al final de la legislatura van a sumar más de 1,5 millones de euros. Esta subida supone al año que el Concello va a recaudar 1 millón más aproximadamente en impuestos. Es decir, va a necesitar legislación y media para pagar con esta subida sus sueldos millonarios. Y nos quieren hacer creer que es para subir en eficacia en los servicios. Esa no es la realidad. A Deputación de Pontevedra concede 200.000 euros ao Concello de Cuntis para que realice investimentos ao abeiro da liña 1 do Plan Mais Provincia. Son cartos que se repartirán en 2 actuacións: a mellora da calidade urbana na Rúa Bernardo Sagasta e a creación do camiño de acceso ao núcleo de Belai. 2 achegas por un total de 200.000 euros para o Concello de Cuntis ao abeiro da liña 1 de investimentos. E máis, polo miúdo, son 130.000 euros para as obras de mellora da calidade urbana na Rúa Bernardo Sagasta e 70.000 euros para financiar ao 100% as obras de mellora dos accesos aos núcleos de Belai e camiño da Toxeira en Piñeiros, dentro dun programa de mellora de camiños rurais. Seguimos
Por lo tanto, tendendo pontes cos concellos, e dos 48,2 millóns de euros dos que estaba dotado o plan máis provincia, pois xa aprobamos case 41 millón de euros. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Executivo ribeirense informou dunha nova actuación que ten como finalidade mellorar a eficiencia enerxética e a sostenibilidade en 3 novas dependencias municipais coa incorporación de paneis solares. Os edificios nos que a Administración local prevé actuar son o novo Auditorio Municipal, o Complexo Deportivo da Fieiteira e as instalacións da Unidade de Condutas Aditivas, a antiga UAD. Destinará a este fin un investimento de preto dos 264.000 euros no marco dos fondos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea Next Generation. Estas 3 instalacións sumaránse ao mercado municipal no que xa se está tamén a actuar. Fontes municipais sinalaron que a actuación permitirá xerar un aforro económico importante para as arcas municipais e avanzar na eficiencia enerxética coa redución das emisións de carbono. Todo listo en Pontevedra para o inicio da súa Semana Grande. Hoxe comezaron as festas da Peregrina e o Concello ten preparado un amplo dispositivo para garantir a seguridade da cidadanía. Este ano refórzase respecto de edicións anteriores. Por exemplo, haberá máis presenza policial nas rúas. Que é probablemente o operativo, se non o operativo máis complexo de todos os que organizamos neste Concello, pois prácticamente un deles. Non só pola complexidade que leva aparellada, sino porque no mes e pico previo o Servizo de Festas está traballando a tope con todas as actividades que levamos facendo neste verán e, polo tanto, suman este traballo a maiores, non? Ademais, a partir desta semana, súmanse outros departamentos do Concello, co cal a complexidade organizativa destes días pois é moi elevada. En total, hai 35 axentes da Policía Local percorrendo as rúas da cidade que contan co apoio de 15 membros de Protección Civil. Este equipo estará apoiado polo Corpo de Bombeiros nas tiraxes de fogos de artificio. Haberá tamén operativos especiais de tráfico para momentos como a Batalla de Flores ou o lanzamento dos fogos. Ademais, Cruz Vermella contará cun punto de atención continuada na Alameda todos os días, de 5 da tarde a 3 da madrugada. Contará con persoal sanitario e unha ambulancia. Este punto refórzase durante os concertos cunha ambulancia detrás do escenario e outro punto de atención neste mesmo lugar. En canto á accesibilidade, o Concello incorpora varias novidades nas festas da Peregrina deste ano. Así, as plataformas para persoas con mobilidade reducida para ver en os concertos ou a traducción en tempo real á lingua de signos do pregón sumaránse outras iniciativas, entre elas o aumento dunha hora de 5 a 7 da tarde do tempo que as atraccións estarán sen música, o arranque da Batalla de Flores en sons de alto volume, a instalación dunha sala de lactancia na Alameda ou a colocación dun novo aseo á altura do chan para facilitar o acceso a persoas con mobilidade reducida. Éxito total na apertura da Feira Viamar Stocks de Ribeira que organiza a Asociación de Empresarios da localidade en colaboración co Concello. Na iniciativa participan este ano 23 establecementos. A cita serve de escaparate e promoción pro comercio local. A Feira Viamar Stocks de Ribeira abriu hoxe as súas portas. Cúmprense xa 19 edicións. Co paso dos anos, a Feira de Oportunidades converteuse nunha cita obrigada para veciños e visitantes que aproveitan os grandes descontos existentes para facer as súas compras. Na edición deste ano participan un total de 23 establecementos. Na súa maioría son tendas de roupa, de deportes, de calzado ou de complementos. A apertura da feira programouse para unha do mediodía. O acto oficial estivo presidido polo alcalde Luís Pérez Barral e o presidente da patronal local, Francisco Martínez. Os dous animaron a veciñanza a visitar a carpa instalada no malecón e apoiar así o comercio local. Para a asociación é unha feria moi importante no que en cual todos os comercios están esperando
esta actividade porque resulta moi satisfactoria para despois encamiñar a nova campaña, non? Desde a asociación seguimos igual apostando polo comercio local, seguimos apostando por dinamizar Ribeira, queremos que tanto os ribeirenses como os da comarca e os turistas pois que aproveiten esta feria de oportunidades, esta feria da que xa compras por precio, xa non compras por necesidade. Todos os anos está sendo unha feria super representada por todos os comercios de Ribeira, a cual estamos moi super agradecidos pola labor e polo traballo que levan a cabo, non? É un orgullo xa para Ribeira ter 19 edicións da feira do Viamar Stock, unha feira de oportunidades agardada non só polos veciños e veciñas de Ribeira, senón tamén por turistas, onde poden facer as súas compras con descontos e levando para casa produtos de calidade. Sempre dicimos dentro do Concello que debemos promover e coidar do noso comercio local, porque é o que lle dá vida ás rúas, pero que ademais, cando compramos nos comercios de proximidade, estamos axudando aos veciños e veciñas que coñecemos, nos que confiamos, nos que tamén están xerando un impacto económico no noso Concello. A decoración da feira corre un ano máis a cargo do Centro de Día de Agadea. Viamar Stocks estará aberto durante toda a fin de semana, con horario prácticamente ininterrompido de 11 da mañá a 10 da noite. Tamén en Vilagarcía o comercio saca a rúa os seus stocks. Dende hoxe e ata o domingo xa se pode visitar na Praza da Segunda República a Feira de Oportunidades de Zona Aberta, Expoferta, unha cita que cumpre xa 18 anos. Son 19 establecementos os que participan, ofrecendo aos veciños e visitantes numerosas oportunidades entre os seus produtos. A feira estará aberta ao público dende as 11 da mañá ás 2:30 e de 7 da tarde ás 10:30 da noite, co obxectivo de facer compatible o seu horario coa vaga de calor prevista para esta fin de semana. Cada ano seguimos superándonos un pouco con respecto ao ano pasado, sobre todo en ventas, en asistentes a público. Por si alguén queda despistado, alguén que vende fora e todavía non coñece Vilagarcía e non coñece o noso comercio local, que é difícil que non, para eso ten a oportunidade neste Expoferta, porque o comercio de Vilagarcía é unha asociación tan activa como en Zona Aberta, sai á rúa, e van a ver pois as magníficas oportunidades que vai a ter aquí. Xa está en marcha a Festa da Ostra de Noalla en Sanxenxo. Dende primeira hora foron moitas as persoas que se achegaron ata a carpa instalada no campo de fútbol para poder degustar este prezado bivalvo. Estará en marcha durante toda a fin de semana e a organización agarda superar as 22.000 unidades que se venderon o ano pasado. En canto a prezos, en liñas xerais mantéñense os de anos anteriores. Así, a dúcia de ostras cóbrase a 10 euros, igual que nos últimos 15 anos. Ademais, na carpa haberá outros pratos alternativos como mexillóns, empanada ou polvo. E falando de polvo, por todo son prepárase tamén para un dos seus días grandes en canto a festas gastronómicas. A explanada portuaria acollerá mañá a 30 edición da Festa do Polvo, todo un referente para os amantes do bo comer. A festa arrancará ao redor da 1 do mediodía co pasarrúas a cargo de varios grupos de música tradicional para a continuación dar comezo á degustación. Repartiránse ao redor dunha tonelada de cefalópodo cociñado ao estilo tradicional. Como ven sendo costume nas últimas edicións, de xeito paralelo celebrarase tamén a Andaina do Polvo, con saída dende a zona portuaria en autobús ás 8 da mañá cara a Boiro para iniciar alí o percorrido á inversa a pé. Este ano, ademais, cunha homenaxe especial para Manel Deán, recentemente falecido, que como concelleiro foi un dos grandes impulsores desta cita. Pola noite, a partir das 9:30, contarase tamén coa actuación de Pepe Piña e los Robinsones, que dará paso sobre as 11 a DJ Gaspi. O domingo 1 de setembro, o Concello de Meis acollerá a primeira concentración de coches clásicos. A actividade comezará na Praza de España. Despois, os asistentes farán un percorrido polo Concello que rematará cunha comida no Campo da Boca, en Paradela. Os organizadores agardan reunir ao redor de 70 destes vehículos. O Concello vai a agasallar ao vehículo que veña desde máis lonxe, o condutor ou condutora de maior idade e o coche máis antigo tamén. Convidar a todas as persoas, primeiro, deste mundo que queiran participar, que desde as 10 da mañá do día 1 de setembro poden vir cos seus vehículos á Plaza de España para que a xente os poida apreciar e que logo que
participen nesa ruta e que participen no resto das actividades. Na Armenteira van a ter un pincho o que vai a convidar o Concello. Os coches eu creo que entre 50 e 70, vamos intentar chegar aos 70 e non pasar moito da cifra dos 70. Creo que é unha cifra para a primeira vez bastante elevada, vamos tratar de que os coches sean do ano 80 para baixo, para non ter moito coche actual, porque claro, na actualidade hai moito coche que pasa do ano 80, entonces vamos intentar facer esa selección. Ata aquí chegou a edición deste venres 9 de agosto das Novas do Día. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o vindeiro luns a partir das 9:30 da noite. Que pasen unha feliz fin de semana.